unha convocatoria para falar da situación dos afectados pola fraude das preferentes e das subordenadas a dous días de que, cumprindo o calendario que estaba xa previsto no memorándum de entendemento asinado polo Goberno Español coa Unión Europea o 20 de xullo, parecer o próximo venres, día 24, se aprobe ese decreto que vai regular ou que vai obrigar a que as preferentes e as subordinadas sexan trocadas, sexan canxeadas por outros títulos, pero sexan cambiadas, sexan trocadas a prezo de mercado. É dicir, non polo valor polo que foron suscritas, senón polo valor a que cotizan actualmente. Estamos, por tanto, falando de que os afectados por esta fraude, os estafados e estafadas por esta fraude, que nos sempre dixemos que é unha fraude que ten unha orixe claramente política, que, por tanto, debería ter unha solución tamén política, receberán, se son simplemente, como digo, pagados a prezo de mercado, menos do 40 ou do 35% do valor nominal. Dito de outra maneira, alguén que teña 100.000 euros metidos en preferentes cobrará non máis de 40.000 euros. Por tanto, esta é a situación a que nos enfrentamos. Estamos asistindo nos últimos días a unha especie de cerimonia da confusión. Cerimonia da confusión protagonizada en primeiro lugar polo Goberno Español e polo señor Guindos, que di que está supostamente en negociacións coa Unión Europea para ver como se vai realizar esa quita, xa falan diso, que lle van impor os estafados pola fraude das preferentes e das subordinadas. Aquí, nos, desde o Bloque Nacionalista Galego, queremos lembrar unha cousa, que é que isto é unha cerimonia da confusión, porque desde o pasado 20 de xullo o Goberno Español sabe perfectamente o que vai facer. E sábeo porque asinou un memorándum de entendimento ese mesmo día. Outra cousa é que o Parlamento Galego non fose informado, que o Parlamento Español non fose informado, que as condicións deste memorándum non se sean coñecidas. De feito, non hai aínda nin tan siquera unha traducción oficial o castelán, xa non falemos o galego, dos termos deste memorándum, que son ni máis ni menos que as condicións que se llevan impor o Estado Español, ou por millor decir, o conxunto dos cidadáns e cidadás do Estado Español, como consecuencia dos 100.000 millóns de euros que se llevan a entregar a banca. Pois ben, ese memorándum, nos pontos da 17 a 20, establece claramente que vai pasar cos afectados pola fraude das preferentes. Hai, en concreto, tres previsións, e xa digo, isto foron asinadas, formalizadas polo Goberno Español o pasado 20 de xullo. Primeira, que os subscritores de preferentes ou subordinadas de bancos que reciban capital público deben sufrir a perda dos valor dos seus títulos, é dicir, que non se lles pode pagar o valor nominal, teñen que ser resarcidos únicamente a prezo de mercado. Esta é a primeira cuestión asinada polo Goberno Español. Segunda, que a estes efectos, antes de finais de agosto de 2012, o Goberno Español adoptará as medidas necesarias para impoñer os subscritores de preferentes esta perda de valor, se antes esta non se puido realizar sobre bases voluntarias, de forma voluntaria. Terceira, que o Banco de España vixilará para que a troca de participacións preferentes ou de débeda subordenada se realicen a prezo de mercado cun premio máximo do 10%. É dicir, se un ten 100.000 euros en preferentes, o valor das preferentes no mercado é dun 40% do que tiñan originariamente, daránlle 40.000 euros, como máximo un 10% deses 40.000, é dicir, 44.000. Todo o que saia de aí, todo o que sobrepase dese prezo de mercado cun premio máximo do 10% será ilegal, estará prohibido, en eses termos seguramente se vai pronunciar o Goberno Español no decreto que aprobe o venres. E hai unha cuarta condición que tamén se recolle neste memorándum, que o importe, os fondos dese resgate bancario non se poderán utilizar para financiar operacións de troca de participacións preferentes ou subordinadas por riba destes topes. Dito de outra maneira, o que xa dixera o señor Almunia o día 26 de xuño, lembrades, cando dicía
que, home, que isto das preferentes ou das subordinadas pode solucionarse que sendo o Estado ou as comunidades autónomas os que compensen os afectados, non os bancos, Estado ou comunidades autónomas. Estas son as catro condicións, as catro previsións recollidas, asinadas polo goberno español no memorándum formalizado pasado 20 de xullo. Por tanto, que está negociando o señor de Guindos? Que vai modificar o memorándum? Ou está desdecíndose do que el mesmo, sen participación ninguna do Parlamento, nin do español, nin do galego, sen información, ninguna ciudadanía asinou formalmente ese venres 20 de xullo? Podemos tamén cuestionarnos quen foi o que impuso estas condicións. Eu teño para min, é unha sospeita persoal, que non foron condicións impostas seguramente pola Comisión Europea, que foron condicións suxeridas e escritas polo propio goberno español. Por qué? Porque en todo este proceso o goberno español, o mesmo que a Xunta de Galiza, o que fai é defender os intereses dos bancos, non os intereses da ciudadanía e non, desde logo, claro que non, os intereses dos milleiros de cidadáns galegos afectados pola fraude das preferentes. E digo isto por unha razón, porque o que se recolle neste memorándum xa se adiantara no mes de maio nun dos decretos lei aprobado polo goberno do Partido Popular. Denunciámoslo xa no Parlamento, lembrades, decreto lei 14/2012 de 11 de maio. Aí medio agachado nunha disposición final, concreto na disposición final séptima deste Real Decreto Lei 14/2012, xa se dicía que o goberno dictará as normas regulamentarias precisas para o desenvolvemento do disposto neste Real Decreto Lei, e di, en particular, mediante Real Decreto establecerán os supostos nos cales as entidades emisoras de preferentes ou subordinadas deben ofrecer o seu canxe por accións ou obrigas subordinadas da entidade emisora. E di, así como os criterios para determinar a porcentaxe do valor nominal deses instrumentos que deberán ser obxecto de canxe. Cando xa nalgúnha comisión do Parlamento debatemos sobre isto, un deputado do PP, debía ter o día simpático, dixo, home, pero cando se fala da porcentaxe pode estarse falando do 100%. E dixenlle, sí, ou do 150%, verdade? Agora xa sabemos de que porcentaxe estamos a falar. Entre o 35% ou o 40% e baixando. E baixando. Pero isto xa o dixera o goberno español, o Partido Popular, por certo, decreto lei convalidado co apoio do Partido Socialista, o día 11 de maio, decreto lei 14/2012. E ben, por tanto, que vai pasar? Se depende do Partido Popular, se depende do goberno español, sabemos exactamente o que vai pasar o venres, que van a aprobar un decreto lei nos termos establecidos neste memorándum, nos termos adiantados xa no mes de maio, no que van impor obrigatoriamente os subscritores de preferentes e subordinadas a troca deses títulos por outros, pero non o valor nominal, senón o valor de mercado cun premio máximo do 10%. Cuestión práctica ou solución final. Esta é a solución de Feijóo para as preferentes, a solución de Rajoy para as preferentes, que quen tiña 100.000 euros en preferentes reciba únicamente 40.000, e veremos en cartos, porque lle poden dar noutros títulos que non señan líquidos, que non teñan unha liquidez inmediata. E que fai, entre tanto, a Xunta de Galiza? Pois o que fai a Xunta de Galiza é seguir mareando os afectados cunha solución que non é tal, como é a da arbitraxe. E digo unha solución que non é tal por varias razóns. Primeira, era sabido, e non é que o invente o Bloque Nacionalista Galego, dixérono nunha entrevista radiofónica no mes de xullo o señor González Bueno e o señor Castellano, supoño que unha entrevista radiofónica desas que pagaron, porque foi na semana, lembrades, en que os medios de comunicación traían todos unha plana enteira con unha carta dunha confederación de empresarios, dun comerciante, dun, bueno, cousas moi emotivas ademais, non? Bueno, pois aí xa dixeron que, bueno, que isto da arbitraxe non era para todo o mundo, que era para unha porcentaxe significativa, entre o 10 e o 15%. É dicir, os casos máis sangrantes, os casos nos que houve o movimento das contas sen haber ningunha asinatura, por tanto, ningunha documentación,
os casos nos que os suscriptores son menores de idade, os casos nos que a suscripción destes títulos se fixo despois de decembro do ano 2007 e en contra do establecido xa na normativa non houbo nin test de idoneidade nin test de conveniencia, é dicir, os casos nos que realmente hai materia penal. Pois eles pretenden, coa connivencia absoluta da Xunta de Galiza, solucionar pola vía de arbitraxe únicamente estes casos, os máis sangrantes. E así matan dous pasearos dun tiro. Dun lado, intentan liberarse de ter que acudir, verdade, sentárense nos estrados, no banquillo, por tanto, de eventuais procesos penais. Doutro lado, quizáis pensan que solucionando estes casos, os máis sangrantes, os que máis impactan na opinión pública, poden amortecer a alarma social e facer que a protesta dos afectados perda forza, perda efectividade, e ademais facelo por un módico prezo, porque, ollo, tamén dixeron o señor Castellanos e o señor González Bueno, e falo dunha entrevista radiofónica do mes de xullo, que, bueno, que na arbitraxe non se lles iba nin siquera esta porcentaxe tan reducida devolver o 100%. Devolveríaselles o valor nominal deducindo os intereses e as remuneracións que percibiron, porque, claro, se non eran investidores, que eran aforradores, pois hai que deducir a diferencia que hai entre a remuneración das preferentes e o que tería sido a remuneración dun depósito a prazo fixo normal. O sea, que nin siquera iso, ben se ve cal é o negocio, non? O que se dedican. Ben, pois o curioso é que estes señores xa sabían no mes de xullo cal ía ser a solución da arbitraxe. A mí non me deixa de pasmar isto, non? Vai a un procedimento no que supostamente hai un árbitro imparcial, pero eles xa sabían cal ía ser o laudo. Non, vai ser só para o 10 ou 15% e o contido da decisión vai ser esta. Curioso. Por certo, coincide co que dicía tamén o señor Feijó. Non sei se que comeron xuntos ou estiveron falando deste tipo de cuestións, non? Pero aquí falou todo o mundo con todo o mundo, menos cos afectados, cos que deberían ser realmente os protagonistas. E que sucede? Que os afectados neste momento, algúns deles, están se vendo abocados a un procedimento de arbitraxe na que a maioría dos que acudan a esa vía van ver que non lle son recoñecidos os seus dereitos, que, por tanto, as súas pretensións non son estimadas, que seguen co problema nas costas, pero que inda por riba van seguir co problema nas costas cunha vía pechada, que é a vía judicial. Porque quen acude a arbitraxe renuncia ás accións e mesmo renuncia a beneficiarse da eventual sentencia estimatoria da demanda da Fiscalía. É dicir, se a demanda colectiva interposta pola Fiscalía fose estimada e os efectos desa sentencia estimatoria se estendesen ao conxunto dos afectados, sería a todos menos os que acudiron a arbitraxe e os árbitros non lles deron a razón, porque renunciaron a esa vía. Esta tamén é outra, verdade, das consecuencias, dos efectos secundarios desta vía que está promovendo a Xunta de Galiza, pero que promove ademais a Xunta de Galiza, e isto tamén é marca da casa, creando negocio para as empresas amigas. Hai unha tal Micaela Núñez Feijó, que é apoderada, non, de Eulén en Galiza, que está facendo negocio con esta operación. A empresa eulensa cobrou 85.000 euros por unha asistencia técnica ao Instituto Galego de Consumo, un contrato previamente fraccionado, para atender as chamadas, suponse que non ademais dando unha información objetiva e imparcial, dos afectados polas preferentes. En segundo lugar, resulta que os árbitros teñen que ser funcionarios designados pola Xunta de Galiza, pero funcionarios que non son especialistas nin en materia de consumo, nin, por suposto, tampouco, non teñen por que selo, nesta materia de dereito bancario ou de híbridos financeiros. Un funcionario non é precisamente un árbitro imparcial, e dito xa con todos os respeitos. Por que?
porque cando dicta o seu laudo, despois, o día seguinte, volverá a súa administración. E se non resolveu conforme as directrices que a Xunta, o Instituto Galego de Consumo, lle deron, e xa sabemos que é o que pretende a Xunta en plena connivencia con Nova Galicia Banco, bueno, pois digamos que, verdade, o tratamento que se lle deas, pois súas posibilidades de promoción, etc., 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 pois poden quedar, digamos, lesionadas. Esta é a situación na que estamos. Por tanto, nos, diante desta situación, o que queremos é que a Xunta de Galiza empece a actuar. E empece a actuar, digámoslo así, para facer o ben. Deixe de estar do lado escuro da forza, deixe de estar co señor Castellanos, co señor González Bueno, co señor Guindos, co memorándum da Unión Europea, que se poña do lado dos afectados. E isto quere decir varias cousas. Primeira, que a Xunta de Galiza e o FROB, xa sei que agora andan mesmo dentro do goberno de Rajoy entre Soria e Montoro con problemas, pero bueno, parece que o señor Rajoy e o señor Feijóo son do mesmo partido, non? Pois que lle diga, porque o FROB, que o saiba, ten maioría no Consello de Administración de Nova Galicia Banco, que esa maioría que ten o FROB faga que Nova Galicia Banco non conteste a demanda da Fiscalía, é dicir, que se allane. Isto permitiría unha sentencia de conformidade que solucionaría a inmensa maioría dos casos. Se non se opoñen a demanda, se non contestan a demanda, se din, sí, efectivamente, como teñen dito algunha vez, isto veu de equipa anterior, fixeron as cousas mal, e ademais non decían que tiñan xa, non sei, unha cantidade reservada para solucionar o problema, dixeron en algunha ocasión, non? Que tiñan 900 millóns de euros, pois é moi fácil. Non contestan a demanda, resolven o problema e se poñen o que se teñen que poñer. Segunda, se isto non é así, o que ten que facer a Xunta de Galiza, e por certo, é a propia demanda do Ministerio Fiscal quen a conmina, quen a insta a que o faga, é personarse nese proceso. A Xunta de Galiza debe personarse nese proceso. E debe personarse nese proceso para defender os intereses dos milleiros de galegos e de galegas afectados por esta fraude, non para facer, como está facendo a Teodagora agora, xustamente o contrario. E terceiro, en ese sentido anuncio que o Bloque Nacionalista Galego vai interpoñer a partir do venres e formular iniciativas para que isto sexa así, unha vez que se coñeza o decreto o decreto lei que o venres vai aprobar o goberno de Mariano Rajoy, se este decreto ou este decreto lei impón unha quita obrigatoria, todo indica que vai ser así, por tanto, unha perda obrigatoria de valor para os afectados por preferentes e subordinadas, que a Xunta de Galiza impugne este decreto ou este decreto lei. Que a Xunta de Galiza se poña dunha vez por todas do lado dos máis de 50.000 cidadáns galegos afectados por esta fraude. Até o de agora dixeron, dixo a señora conselleira de Facenda, que eles estaban no mesmo barco, xa sabemos que tipo de barco é, co señor Castellanos e co señor González Bueno. Pois agora teñen que cambiar de embarcación. Teñen que poñerse no barco dos milleiros de afectados, defender os seus intereses e traballar para que haxa unha solución xusta política a este problema. Lembramos, este é un problema político. A venta masiva no tramo minorista de participacións preferentes e subordinadas foi legalizada por unha lei, a Lei 19 do ano 2003, maioría absoluta do señor Aznar e votada favorablemente polo PP e polo PSOE. Esa lei foi un butrón, un burato feito a propósito para que os bancos puidesen capitalizarse entrando a saco nos depósitos dos seus clientes. Pois ben, este problema que se creou políticamente no ano 2003 ten que solucionarse políticamente no ano 2012. Depende deles, do Partido Popular, tamén do PSOE, desde logo as declaracións e a actuación do señor Almunia non axudan precisamente a que haxa unha solución xusta, pero basicamente do Partido Popular.
e a Xunta de Galiza ten que definir xa dunha vez de que lado está. Se está do lado dos que queren perpetuar esta fraude, perpetuar esta estafa, ou se está do lado das decenas de miles de galegos e de galegas afectadas, das vítimas desta fraude. Nos, como Bloque Nacionalista Galego, seguiremos apoiando os afectados, apoiando as súas movilizacións, traendo as súas demandas ao Parlamento e o venres, unha vez coñezamos o contido dese decreto lei, instando a Xunta de Galiza a tomar partido e defender os intereses de Galicia e os intereses dos afectados.